ideas tan fantásticas que eu últimamente veño describindo a habilidade destos que para facer o seguinte, mira un burro voando, non? Mira un burro voando, entón todos miramos para o burro a ver como voa, non? E para non ir nunca ao medio da cuestión. Digo isto porque todos os días me está vindo á cabeza a supresión de 50 diputados. Eu, francamente, poñéndonos un pouco xa ambiciosos, podemos suprimir 300. Con que quede un retén, ali arreglamos a cosa. Francamente, pois a postos, home, vayamos a tal. Tamén é verdad, como decía o compañero Xosé Manuel aí ben pouco, home, postos a suprimir, xa que non os reformades, suprimido o Senado, que deso cae unha atacada, creo que cerca de 300. Pero, bueno, é igual, eu creo que as cousas non se van a arreglar por esa vía, non? Pero vamos a baixar gastos e eu quero falar de un. Hai outros moitos lugares. Gasto militar. Digo, ese intocable gasto. Gasto militar. Bueno, a señora Chacón anuncia que vai a pedir no Congreso que habilite créditos para pagar o gasoil da guerra de Libia. E digo pagar o gasoil porque estos eran os que andaban voando, en fin, un pouco máis que o gasoil, sei que en bombas non gastaban, xa veremos, non? 130 millóns de euros vai a pedir para costear a gastar gasoil a servicio das transnacionais francesas, en fin, algo de Repsol tamén. Repsol igual se leva algo, verdad, en este reparto. Pero, bueno, máis van a levar outros, italianos, franceses, británicos, en fin, hasta incluso os chinos que non gastaron gasoil en bombardear, non? 130 millóns, non? Eu, agora non sei canto en pesetas, eu en euros non me movo, vos seguro que sí, que estades moito máis duchos, non? Pero calculade en pesetas se facedes o favor. E veremos a ver se con esos 130 millóns de euros ao mellor tapábamos algún dos recortes que se está facendo en ensino público, por exemplo.